Estamos a vivir unha época na que sectores industriales enteiros están desaparecendo. E a Xunta de Galiza, que ten a plena competencia en materia industrial, o único que está a facer é as empresas eléctricas e as grandes transnacionais facilitarlle todo para que se instalen no noso país a conta de uns beneficios que despois non repercuten nin no territorio, nin nas persoas, nin no noso país. Facemos un chamamento ao novo goberno galego, onde ten que facer política industrial para todo o país, onde ten que facer política energética para todo o país, deixando de servir ás empresas eléctricas, pero tamén lle pedimos que ten que facer política social. Os traballadores e as traballadoras de Galiza non nos merecemos as condicións na que a Xunta de Galiza nos está deixando quedar. Vamos tamén a seguir loitando, poñendo cláusulas de revisión salarial por encima do IPC que nos garanticen a non perda de poder adquisitivo e, por outro lado, loitar para que todas aquelas instalacións energéticas que se queiran poñer no noso país teñen que levar aparellado postos de traballo estables, que ten que revertir no propio territorio e ten que revertir tamén nas persoas deste país. O que non pode ser é que con cartos públicos meterlle ás empresas nos seus petos e nas súas contas de beneficios a conta de destruir o noso patrimonio, a conta de destruir o noso medio natural e a conta de destruir as nosas vidas. Sin industria non hai futuro, que a loita é o único camiño. Ánimo, adiante, coa CIGA, na rúa.